Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Señoras e señores, imos ca información, unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, xoves día 8 do mes de xaneiro de 2026, imos a falarlles de actividades. Esta fin de semana que ven hai un espectáculo musical para toda a familia. Falaremos del. Tamén este sábado que ven comenzan os sábados de baile deste ano 2026. Saberemos a que hora. Falaremos de doazón de sangue. Hoxe, os que nos sigan no informativo do mediodía, incluso no da noite, poden doar sangue na Silva. Recordaremos ese campamento de Nadal que remataba na xornada de onte. Escoitaremos a nenos e monitoras. Falaremos do Concello de Cerceda, que reforza o programa de envellecemento activo para este ano 2026. Tamén as actividades culturais e deportivas retoman a súa actividade daqui a mes de maio. Preto de 1.200 persoas están inmersas en ela. Recordamos a oficina de rexistro clave, a ITV de turismos que se pode pasar aquí en Cerceda, aínda hai plazas disponibles dentro de 2 semanas, e en canto aos deportes, retómase a competición esta fin de semana, todos os equipos volven a xogar. En canto ao fútbol, saberemos cales son os seus partidos e o tempo. As previsións por a mañán será de que seguiremos tendo un tempo revolto e de novo mañán baixan un pouco as temperaturas. Como decíamos ao comezo do informativo, falámoslles de unha actividade para esta fin de semana, para este domingo, día 11 de xaneiro, ás 12:30, no Auditorio Municipal de Cerceda, haberá un espectáculo infantil musical a cargo de Concedeclón Icía, que presenta o seu espectáculo Cuentos, Risas e rock and roll. Este grupo leonés se achega a Cerceda para ofrecer un espectáculo para toda a familia este domingo, insistimos, que ven xa día 11 de xaneiro ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda. Espectáculo infantil, Cuentos, Risas e rock and roll do grupo leonés Concedeclón Icía. Cuentos, Risas e rock and roll é un espectáculo de teatro clon para toda a familia, moi interactivo, co público que ten a música e o humor como fío conductor. Moi recomendable este grupo Concedeclón, música, diversión e risas este domingo que ven, día 11 ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda para toda a familia con entrada gratuita. Este sábado que ven comenzan de novo os sábados de baile deste ano 2026. Será no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, onde xa é a tradicional, e ali están citados todos aqueles e todas aquelas que queiran disfrutar da música, do baile ao longo de ese tempo, de 7 da tarde a 10 da noite, de 7 da tarde a 10 da noite na primeira planta. Ali haberá unha nova edición de sábados de baile destinado a todas aquelas persoas usuarios dos locais sociais que hai espallados por todo o concello, pero en xeral para todo aquel que queira divertirse, pasalo ben. Sábados de baile este sábado que ven, día 10, de 7 da tarde a 10 da noite no local social, no edificio do Museo do Moucho. E falamos tamén de doazón de sangue, porque hoxe xoves se pode doar sangue na Silva. O autocar blanco, tradicional autocar blanco do A2, estará este xoves hoxe de 4 da tarde a 9 da noite no campo da Feira das Nenas da Silva. Por se alguén quere doar sangue, e ademais fan un chamamento porque despois desta época do Nadal baixaron as reservas de sangue e precisan a solidaridade de todos aqueles que queiran doar sangue. Agora retomamos do que xa falamos ontes, que foron o campamento de Nadal que se celebrou ao longo da época de vacacións para a conciliación da vida familiar e laboral, para que nenos e nenas tamén tiveran actividades que facer ao longo desas datas. Casi que 30 nenos e nenas disfrutaron tanto en Cerceda como na Silva. Nos estivemos ali con eles e nos contaron e nos enseñaron un Belén que fixeron entre todos
e que, especialmente entre os maiores, e que presumían del polo ben que lle saliu e todos o luxo de detalles que tiñan. Escoitamos o que nos decían os rapaces, as rapazas, nenos e nenas, pero tamén as monitoras. Contame que o que fixetedes aí. Fixemos un Belén, un mercado, un concello, figuras de arcilla, un pozo, un río e casas. Moi ben. E traballachedes todos, né? Sí. Ou alguén traballou? Solo os maiores. Só os maiores. Temos un Belén feito de palitos de helado e fixemos con arcilla animales e personitas. Temos unha cascada aquí. Temos xibardas e un camiño feito de pedras. E tamén un pozo de agua. E un mercado e o concello e tamén temos musgo. E temos un arbolito. Que tal estás pasando, ti? Contame. Ben, Tamén. Bueno, Teo, contame que gustache como quedou o Belén. Sí, Ti fixeches algo aí? Traballaches en? pintei a caixa de verde. Moi ben, pois é moito traballo, hai moito verde que pintar, non? Sí, Bueno, e que tal estás pasando no campamento? ben. A ver, Valentina, contame. Fixemos esta como mini casiña de palitos. Palito, sí. Pintámoslo de marrón, puxemos algúns musgos e pedras, e o camiño de pedras, que está feito con limpiapipas. Fixemos tamén o pozo, os aldeanos con arcilla, que fixemos aldeanos, mulas, o niño Jesús. O sea, que houve que traballar, non? Sí, bastante. Antes, cando preguntei eu si querías que empezase o cole, ti dixeches que sí, pero exámenes non. O sea, que o En os exámenes, todo ben. No cole pásalo ben. Sí. Bueno, pues estamos con Susi, unha das 3 monitoras. Acabamos de falar con todos os nenos. Comportamento exemplar. Supoño que para vos tamén eso... Sí, axúdanos moito, son un grupo moi bo e a verdad que estamos moi contentos. Cantos 25, sí, de entre 3 e 9 anos, e a verdad que se portan genial. Fixemos a actividade cociña, que fixemos empanada, fixemos pizzas, fixemos galletas navideñas, e despois tamén manualidades e xogos. A verdade que o pasaron moi ben, e un dos proxectos é este Belén que quixeron facer entre todos. Trouxeron eles os materiales, o cartón, cousas da natureza, e a arcilla, que é o que máis lle gustou, de facer os personaxes, os 3 reis magos, a mula e todo eso. E o último día faremos unha pequena festa con actividades diferentes, con música, pintacaras e eso. Cambiamos totalmente de tema. Falámoslles agora de que o Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para iso desenvolven actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantenemento, formación en novas tecnoloxías, uso e manexo do teléfono móvil, tamén sábados de baile que se retoman, así como celebracións de días especiais como Antroido, o Nadal ou excursións diferentes, culturais e incluso un día dedicado a eles, o día en este caso das persoas maiores. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecendo a súa vida social e fortalecendo a súa autonomía. O Concello de Cerceda aposta claramente por este envellecemento activo e, ademais, informa que aínda están a tempo de anotarse a calquera destas actividades gratuitas que organiza o Concello para a xente maior. A Concellería de Benestar Social que dirixe Catrina Queijo destaca a importancia deste tipo de iniciativas, afirmando que queren que os veciños maiores se sintan activos, acompañados e parte da vida do municipio. E tamén outra dos retos que o Concello de Cerceda botou a andar
a principios do mes de outubro, foron as actividades culturais e deportivas que este ano batiron un récord de participación. Son casi que 1.200 persoas as que están inscritas nas actividades culturais e deportivas e de envellecemento activo de Concello que se retoman agora despois do parón no Nadal. Estas actividades, moitas delas, culturais, deportivas, en envellecemento activo, están completas, pero en algunhas aínda se podrían sumar algún veciño se así o precisase. A oferta incluye escolas deportivas como fútbol, ximnasia rítmica, patinaxe ou judo e propostas de benestar como yoga, pilates ou zumba ou actividades culturais en de envellecemento activo como inglés, actividades manuais, costura ou cociña. Son entre elas algunhas das ofertadas. Dende o Concello destacan que esta elevada inscripción representa case unha cuarta parte da poboación censada. Lembren que tamén están os cursiños de natación, entre eles donde tamén son moi demandados. Recordamos tamén que aqueles que queiran acadar o rexistro clave, o número de rexistro clave, que lembren son credenciais obligatorias para poder relacionarse digitalmente coas administracións para facer trámites, pois se queren obter a certificación clave, poden facelo en Cerceda. Achegándose á casa do Concello, un empregado público se encargará de verificar a identidade mediante a presentación do DNI e o número de teléfono móvil. Con eso, chegaralle unha mensaxe de SMS de benvida ao sistema de identificación clave que permite, insistimos, a identificación digital ante as administracións públicas para realizar trámites. E a ITV de Turismo se pode pasar en Cerceda. A empresa Supervisión e Control ten unha unidade móvil, vai a ter unha unidade móvil instalada nos aparcamentos superiores do parque acuático para realizar a ITV de Turismos. Van a ser os días luns 19, martes 20 e mércores 21 deste mes de xaneiro. O luns 19 están as prazas prácticamente xa completas, aínda quedan o martes 20 e mércores 21. Para elo teñen que pedir cita previa a través do teléfono 981 92 80 80 ou se queren a través da súa páxina web www.sicitv.com. Pois imos cos partidos da fin de semana porque despois do parón do Nadal se retoma a competición en canto se refire á Liga, porque si se disputou a Copa, pero en canto á Liga falamos de partidos na primeira categoría Galicia. O Queixas volve a xogar fora da casa, Cire de Melide, Queixas. Ese será o partido este domingo que ven ás 5 da tarde en Melide. Un Queixas que non se pode despistar despois de os últimos malos resultados. Ten que volver a conseguir victorias e puntuar para fuxir dos postos de abaixo. Cire de Melide, Queixas, o partido é o domingo ás 5 da tarde en Melide. En a terceira categoría Galicia, os tres representantes que temos, pois teñen estes partidos. O Atlético Cercedense na súa loita polo ascenso, despois de 2 derrotas consecutivas, pretende volver ás victorias. Atlético Cercedense, Mesía, o partido é o domingo ás 4 da tarde no Roxo. Pola súa parte, o equipo de Rodís xoga en Coirós e xa adianta o seu encontro sábado. Coirós-Rodís este sábado ás 4:30 en Coirós, mentras que o San Martiño xoga en Bisantoña o domingo. Bisantoña-San Martiño o domingo ás 4:30 no campo de Bisantoña. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense femenino, líder da categoría, en postos de ascenso directo, xoga na casa contra o Sporting Burgo B. Atlético Cercedense femenino, Sporting Burgo B, xogan ás 6 da tarde este próximo domingo, ás 6 da tarde no Roxo. No fútbol xuvenil, de fútbol de base do Atlético Cercedense, o equipo xuvenil xoga fora da casa este sábado. Calasanz B, Atlético Cercedense xuvenil. Xoga o sábado ás 10:30 no campo de San Pedro de Bisma. Os cadetes que van líderes na súa categoría xogan en Bisantoña. Bisantoña Atlético Cercedense cadete xogan o domingo ás 11:15 en Bisantoña, un partido para seguir mantendo esa posición privilexiada do equipo cadete. Os infantís xogan na casa Atlético Cercedense Infantil Bisantoña o sábado ás 12 do mediodía no Roxo e pretenden tamén engancharse os postos de arriba.
Os máis pequenos, os alevíns xogan en Sada, o Alevín A. Sada, Atlético Cercedense Alevín A xogan o sábado ás 10 da mañán en Sada, mentras que o equipo B xoga a continuación en Sada tamén. Sada B, Atlético Cercedense Alevín B, sábado ás 11 da mañán en sábado. En Sada. En canto os benxamíns, xogan fora da casa tamén os dous. Pastoriza Atlético Cercedense Benxamín A, xogan o sábado ás 10 da mañán en Pastoriza, mentras que o Atlético Cercedense Benxamín B xoga en Ordes. Ordes B, Atlético Cercedense Benxamín B, o sábado ás 12:15 en Ordes. E os prebenxamín xogan fora da casa en Pastoriza tamén. Pastoriza Atlético Cercedense Prebenxamín o sábado ás 10 da mañán en Pastoriza. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o líder San Martiño xoga fora da casa contra o segundo clasificado. Campanal de Loureda, San Martiño, o domingo ás 11 da mañán no campo de Freán en Loureda. Nesta mesma categoría, o Cerceda, que pecha a clasificación, recibe na casa o Narón. Cerceda Narón o domingo ás 11 da mañán en Orellán. E na segunda B de veteranos, Rodís Piadela, o domingo ás 11 da mañán nas Encrobas, no campo das Tinajas. En canto tempo, mañán venres quedaremos con circulación do noroeste que arrastra unha masa de aire frío procedente de latitudes máis altas. Polo tanto, mañán teremos chubascos máis intensos canto máis ao norte da comunidade. Irán remitindo ao final da xornada e a cota de neve quedará ao redor dos 900 metros. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos sopran de noroeste moderados en xeral e fortes no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís, e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.